Quedan poucos días para o San Xoán e as peixerías rexistran números baixos na venda de sardiñas. Moitas delas abrirán o propio luns, pero só vendendo por encarga. A chegada do San Xoán significa todos os anos aumento de venda de sardiñas. Con todo, neste 2025 as peixerías rexistran números á baixa. O prezo da sardiña de Rianxo ronda os 7 euros por kilo, un número que seguramente suba ao propio día de San Xoán. Non vendemos tanto como esperábamos de momento. E non subeu que vai ao mesmo precio, está a 7 euros de momento. E vai incrementar o precio para lunes un pouco porque non vai haber tanta. Só levamos de Rianxo a mar, é da xouba daqui da ría. Sí, sí. Solo por encarga para lunes. Bueno, algunha máis traeremos, pero non vai haber cantidades de xouba, porque só levamos de Rianxo, os que pesquen eles. Moitos establecementos como este só venden por encargo o 23 de xuño, cando o normal sería ter alrededor de 70 kilos xa en reservas. Alfonso asegura que este ano non chegan a 5. Nós de momento non temos moita. Como outros anos, non hai tanta encarga como outros anos, Eu, por que non sei, pero non hai. O normal noutros anos o ano pasado xa tiña encargado por menos 60 kilos e 70, e agora non hai máis que 10 kilos, 12 kilos encargados. A cantidade de peixe marcará a evolución dos prezos. Dende o sábado poden comezar a subir, xa que o sector do cerco sairá ao mar. O precio por aí máis ou menos, Se hai cantidad non vai subir moito, hai cantidad, porque do cerco hai cantidad. E sábado xa se vai traer do cerco, e hai cantidad, e nós daqui da ría estamos traendo porque hai moito tamén, da ría tamén hai moito. A ver, sábado podemos vender xa a 9 ao mellor, e ao 8, pero máis non penso, Se non incrementan o precio eles que son os mariñeiros, pois nós subimos, vendémolo igual, máis ou menos. Alfonso lamenta que leven tan pouca cantidade vendida ata o momento. Apunta un posible medo dos compradores a quedarse en peixe, xa que moitos deles recorreron ao conxelado para prepararse para o San Xoán. O Bispo de San Juan tiñamelo que vender un pouco máis alta, pero se hai cantidades non se vende tan alta. E hai xente que acuda á plaza porque hai xouba, e hai sardiña. Que non se asuste, que non vai a subir como pensa a xente que van ao congelado, como xa era unha señora, vamos a comprar congelada, non teñen por comprar congelada porque vai haber fresca bastante.